A xunta invita a sociedade a sumarse a unha das 22 batidas de limpeza, un metro cadrado pola natureza, para mitigar o impacto do liso nos espazos naturais. O 16 de suño realizarase a limpeza en Ribeira na Pobra. A xunta de Galicia apela o apoio da sociedade galega para que o vindeiro 16 de suño as 22 batidas de limpeza da iniciativa un metro cadrado pola natureza sesa un éxito e se avance un paso máis na mitigación do impacto do liso nos espazos naturais. Así o trasladou esta mañá a directora xeral de Calidade Ambiental e Cambio Climático Cruz Ferreira, quen destacou que a Xunta de Galicia apoiará esta iniciativa que se embarca dentro do proxeto Libera, Natureza sen Basura, posto en marcha por Seo Beer Flyve e Ecoembes para loitar contra un fenómeno que se pode denominar basuraleza. A directora xeral destacou que o abandono e a acumulación de lixo nas contornas naturais converteuse nun problema generalizado que ten un impacto negativo para a conservación do medio ambiente que nos rodea en consecuencia no planeta. Indicou que ante esta situación a parálise non é unha opción polo que hai que verbalizar a catástrofe ambiental e liberar a natureza estudando o seu impacto no medio e serando un cambio nas condutas da cidadanía. A directora xeral sinalou que o goberno galego quere participar nesta resposta, por iso sumará esforzos na loita contra a basuraleza e apoiará as accións que se leven a cabo dentro de Libera. Neste sentido, salientou que unha primeira mostra de compromiso é a participación nas batidas de limpeza que se van celebrar o vindeiro sábado 16 de suño. As persoas interesadas poden inscribirse en algunha das batidas previstas todo o día 15 a través da web proyectolibera.org. O paseo de Coroso de Ribeira acolle unha destas batidas. O punto de encontro será ao inicio do paseo ás 10 da mañá. Tamén os sardís vai inclán da pobra do Caramiñal. Nas inmediacións do sardín será o punto de encontro ás 10 da mañá.